Cinco consellos para unha alimentación saudable. Os nosos hábitos de alimentación hai anos que empezaron a mudar. Comezamos a substituír os alimentos naturais por produtos ultraprocesados pobres en nutrientes e que ademais poden producir graves danos á nosa saúde. Ti, deixa esa vida sedentaria, practica máis exercicio físico, leva unha dieta equilibrada. Colle unha libreta e toma nota destes consellos. 1. Consume produtos frescos, máis verduras e máis froitas. Así mellorará a túa saúde. 2. Reduce o consumo de alimentos procesados. En moitas ocasións levan cantidades excesivas de sal, azúcar e graxas. 3. Di non aos produtos ultraprocesados, eses preparados industriais cunha lista enorme de ingredientes. Rexeita as bebidas azucradas, o seu consumo perxudica a saúde. 4. Non te creas todo o que ves na publicidade. Lembra que os anuncios están feitos para vender, non para informar. 5. Investiga, utiliza diversas fontes de información, non te fíes de todo o que te contan. Di non ás bebidas e alimentos ultraprocesados. Di si á alimentación saudable.